As restriccións sanitarias tamén afectan ao comercio local. O aumento dos contaxios leva a xente a non acudir aos establecementos comerciais por temor. Dende o sector sinalan que os seus negocios cumpren con todas as medidas e que son seguros. Que a xente pois deixa de baixar, deixa de mercar, as tardes están sendo moi malas porque, bueno, a xente realmente ten medo, entón o que fai é que, bueno, pois queda na casa, evidentemente. O único que queremos transmitir é que dende os nosos establecimentos guardamos todas as medidas de seguridade e que veñan a comprar tranquilamente porque, bueno, porque nos pues estamos cumplindo todos os requisitos necesarios para protexer aos nosos clientes. O comercio local leva anos loitando coa dura competencia das vendas das grandes multinacionais por internet, pero dende o sector sinalan que a veciñanza comeza a valorar máis o establecemento local. Claro, evidentemente tamén iso é unha outra desventaxa que temos. Aínda que, bueno, moita xente se está dando conta de que ten que mercar no comercio local porque senón realmente a situación non vai a ser sola mal para nosotros, porque isto, a economía é, bueno, dependemos uns de outros, é unha economía de dependencia, entón, se a nós vainos mal, realmente vai ir mal a moita máis xente. O sector sinala que a digitalización de moitos negocios está axudando a que os clientes acudan máis ao comercio local. En Vilagarcía, a Asociación de Comerciantes Zona Aberta tamén agradece a ampliación da campaña Son da Casa organizada polo Concello. A verdade é que foi moi boa, axudounos moito no tema de verano e creemos que agora en inverno tamén vai a ser unha boa promoción para nós, porque, bueno, eso fai que a xente merque, oblíguelle a mercar, no? Bueno, esa facilidade, esos descontos que al final teñen con eses bonos, pues, bueno, fan que a xente se inclina a comprar no comercio de aquí. Dende Zona Aberta sinalan que estas campañas son as que necesita o comercio local, iniciativas para fomentar as vendas no establecemento de proximidade. Nos realmente o que non queremos é axudas, porque o que queremos é que a xente se compre, a que a xente baixe, promoción máis do comercio de aquí. Eu penso que nós non necesitamos axudas si podemos facer o noso traballo, o que queremos é facer o noso traballo, iso que nos interesa a nós. A parte das iniciativas das administracións, dende Zona Aberta tamén lanzan as súas propias campañas. Co actual sortearán 2.500 euros para aquelas persoas que fagan as súas compras nos establecementos asociados ao longo deste mes.